E a Oficina Municipal de Turismo do Concello de Allariz atendeu durante o pasado mes de agosto a un total de 7.799 consultas doutras tantas persoas que se achegaron ata a oficina localizada no principio do Paseo da Alameda en Allariz. Das case 8.000 persoas, o 93% procedían do Estado e o resto, un 7%, eran internacionais. De novo, como ven sendo habitual, a gran malloría das persoas que visitan en Allariz no mes de agosto son de procedencia nacional, coa seguinte distribución as súas orixes Madrid, Cataluña, Andalucía, País Vasco e, por suposto, de Galicia. Por a súa banda, os turistas internacionais proceden de Portugal, Francia e América do Sur, principalmente.